Tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos espere el dolor y la muerte contra el enemigo. Vía estaban arriba na Olvera con meu pai. E eran polas 4 ou 5 da mañán, pasou un camión pola carretera para arriba, porque a carretera de meu pai do lado da casa, a casa de meu pai do lado da carretera niso. E pasou aquel camión para arriba, e meu pai sospechou daquel camión, porque naquel tempo, era o tempo da guerra, e dalí a un pouco sentiron uns disparos. Uns tiros. E meu pai, claro, pero á mañán cedo, así que logo, así que foi día grande, viu unha señora que vivía alí nun alto do monte arriba, que lle chamaban Señora Generosa da Jarota, e viu abaixo, chamou por meu pai, e díxolle: "Jesús, sabes o que pasou?" E díxolle meu pai: "Non, eu non sei no que pasou, pero sentín pasar un camión pa arriba ás 5 da mañá ou por aí, e oín uns disparos, e entón que pasou, Generosa?" Hai cinco homes mortos alí na Veixiña. Estamos no adro da igrexa de Cabreira, parroquia do concello de Salvaterra, en Pontevedra, onde, segundo a tradición oral e as actas de defunción do rexistro civil do concello, están enterrados cinco varóns descoñecidos paxeados no lugar do Viso na noite do domingo 18 de outubro de 1936. Os traballos de exhumación comenzan o luns 18 de novembro e rematan o xoves 28. O primeiro día, despois de retiraren as pedras que se amontoaron nesta parte do adro, márcase o lugar. Toman como referencia o toco dun antigo xapoeiro, pois era o lugar onde os enterraran, segundo se repetía na tradición oral. Por eso no he intentado seguir la conversación. Nos primeiros días, segundo van excavando, aparecen a nivel superficial uns ósos que provocan certo despiste. Nada teñen que ver cos da fosa común que buscamos. Quizais sexan restos do antigo cemiterio no Adro, de cando se removeu a terra ao faceren os contrafortes. O primeiro cráneo que apareceu, segundo comentou Fernando Serulla, tiña as marcas dunha autopsia que non se correspondían co que buscabamos. Vale, sí, vamos estar un poquiño máis. Vamos aquí, Despois á tarde volvo a outro. Hasta que hora están aquí? Hasta as 5, me parece. Y sigue habendo ladrillos. 121 metros, a excavación un pouco máis hacia adiante e tal. E o que nos pedían era que en vez de perder un día de traballo dos arqueólogos, que non a pena, que como teñen que pasar, si podía, si se podía colaborar o concello mañana, sexta mañana. Sí. Mañana pasa la botar coa terraza despois, que non se perda un día de traballo. O xoves 21 é o día grande. Atópanse os dous primeiros corpos. É un momento de ledicia e parabéns, a pesar de que en certos momentos cundiu o desánimo. Percíbese, según comentan os arqueólogos, a silueta duns caixóns de madeira. Este achado confirma que estábamos no lugar adecuado. O venres 22 saen á luz dous esqueletos enteiros, perfectamente colocados, un a par do outro. Un deles é máis alto. Parécenos que pode ser un dos que se describen nas actas do rexistro. Porque a mí me corresponde el trabajo que hemos realizado hasta ahora, ¿vale? Para que estáis aquí, estáis interesados, pues para que tengáis un poco conocimiento de lo que estamos haciendo desde el punto de vista de la antropología, que es mi responsabilidad, ¿vale? Entonces, deciros, como ya sabéis, que hemos encontrado a dos individuos en posición primaria en una caza. Ahora ya sabemos que uno de los individuos tiene una altura aproximada a 1,67, es un varón adulto joven, es el individuo número 1, que está más cerca de aquí, ¿vale? No hemos encontrado ningún signo de violencia de momento, pero sí que hay entre las tibias, por debajo de las piernas, hemos encontrado, como sabéis, un casquillo de una pistola 9 milímetros, posiblemente 9 milímetros, hay que medirlo todavía con calibre, de 9 cuartos, ¿vale? En la interpretación que yo hago respecto a eso es que, evidentemente, puede ser uno de los que buscamos. Yo tengo muy pocas dudas de que es uno de los que buscamos. El otro individuo es el individuo 2. ¿Quieres que me No, ¿quieres que me ponga en otro sitio? No. Oh, sí, está bien. Bueno, el otro individuo es el individuo 2, es un varón adulto, no podría decir la edad, pero sé que no es un adulto joven, ¿vale? Es un varón que, en fin, puede tener más de 35 años, o a lo mejor 40, no sabría decir si 50 o 60, pero desde luego 25 años no tiene, y 30 casi seguro que tampoco, ¿vale? Pero todo esto no son valoraciones definitivas, son valoraciones preliminares, provisionales y que pueden cambiar una vez que el laboratorio se haga el estudio del laboratorio. Es un poco. Que os dous esqueletos estean ben colocados, dentro dunha caixa, cadra co que a xente contaba sobre eles, que foran enterrados con moito respecto, cun trato adecuado e digno, de maneira ben diferente a como os trataron noutras fosas noutros lugares. Estamos xa a venres, sentimos certa inquedanza porque temos medo de que durante a fin de semana poidan vandalizar este lugar, que vai quedar sen vixilancia. Por fin que apareceu algo, chaval. No primeiro día da segunda semana, a excavación continúa afondando no terreo por debaixo dos esqueletos xa atopados, porque a idea que se transmitiu a nivel oral era que colocaran os caixóns por riba doutros, mais deron cunha capa de xabre que indica que a terra aí nunca foi removida. Deciden entón estender a excavación cara á casa do cura. De novo, horas de traballo sacando terra sen encontrar nada. O martes 26 é outro grande día. Aparecen outros dous corpos enterrados en paralelo aos anteriores. Xa encontramos catro dos cinco corpos. Despois de atoparen estes dous, paran a excavación porque aparecen unhas pedras que semellan corresponder, segundo indican os arqueólogos, a un enterramento tardo antigo ou suevo, co que se cerran as posibilidades de que aí estea o quinto corpo. O mércores 27 é un novo día de traballo para o equipo de arqueólogos. Van retirando, clasificando e gardando os ósos dos corpos 3 e 4. No xoves toman a decisión de non continuaren na busca do quinto esqueleto e dan fin aos traballos coa ubicación e documentación da fosa, antes de cubrila de novo coa terra retirada nos días anteriores, para así deixar o lugar adecentado. Fáltanos aínda o último chanzo. Non podemos esquecer o grande obxectivo, repetido en diferentes ocasións. O noso compromiso pórvos nome.